Bos días. Bos días. Moito cansa isto de picar na leña, Ata sentado parece que cansa. Só faltaba agora que aparecese a miña muller e me vise sentado e coa bota de viño. Olgazán, preguiceiro, que faceis sentado? Acabaste de partir a leña. Só tes intención para o viño. Xa fendín 2 cepos, por hoxe creo que chega. Tens que acabar de partila antes de xantar. Toma auga e déixate de tanto viño, que con tanto viño ainda has fender un pé, en vez da leña. O baixo machado a unha perna e que? Anda que se non acabo hoxe, acabo mañá. E auga abondo ten no viño. Así que se bebo viño, tamén bebo auga. E se bebo auga, non bebo viño. Vos que faríades? O viño. Toma auga e déixate de lerias. Érguete e traballa a Lacazán. Que é da fonte de riba ou da de abaixo? E que máis ten? É da de abaixo, que a da arriba ben sabes que duns anos por aquí, na cima de agosto seca. Se a da de abaixo é boa, é clariña, bo manancial. Pero a auga é che boa para ras, que escasean nos regos, e non se lles pode quitar. A vostedes que lles parece? Que é mellor beber viño? De amo de home, érguete e traballa a Lacazán. Non quero. Ainda sentei agora, miña doce esposa. Non faz máis que sentar e beber viño. Pois non che dou xantar. Arrepóñome. Douche unhas vareadas, estuve a lavar. Ti a min, zoupón. Vale, está ben. Ala, fagamos a paz. Dame a man. Non quero, voume. Se reventara, amas pagar, Eime vingar. Demo de muller. Bo día, señora. Vamos na busca do compoñedor de oso de Santo Xusto. Imos ben por aquí. Bo día teñan vostedes. Van, sí. Pero miren, ese compoñedor morreu hai 8 días. E xa descansa baixo terra. Que di vostede? Vaya desgracia. Para que ian buscar? É un rapaz que vive aquí cerca, en Onteá. Ai, non será o fillo de Xerome. Ese mesmo é. Vaya por Deus. Pois miren, nós aquí temoslle o mellor compoñedor do mundo. É onde podemos Hai encontrar? prodixos neses males desesperados. É onde podemos encontrar? Vela aí o teñen, partindo na leña, e aí sentado. Está estolo e vai vestido como un pailán, pero elles maravilloso. Pois, que suerte tovemos encontrar esta muller. Pero mira para aí que traza tendo compoñedor. Iso sí, non amosará a súa ciencia a menos que lle moian o corpo a paus. Se nega, díenlle duro cunha estaca. É a solución, quentarlle o lombo. A nós sempre nos saiu ben. Extraña loucura es, pero ao menos ten remedio. É como se chama? Bartolo, teñan tino que non se lles escape. Corre como un lóstrego. Se lles toma a dianteira, non o volven ver. Mira, aí lles queda, eu vou. Foiche suerte topar con esta muller. Imos ir un por cada lado, con moito tino para que non escape. Debémoslo tratar coa educación que merece. E só cando sexa absolutamente necesario, quentamos o lombo. Que buscarán estes homens? Primeiro esconderei a bota, por si acaso. Calade, que demos a este? Non traen cara de facer cousa boa. E vostede, chamase Bartolo. Que? Que se chama Bartolo? Non é si, depende do que vostedes queiran. Queremos lle dar todos cantos agasallos señan posibles. Se é así, chámome Bartolo. Isto non me cadra. Pois, con toda a educación e respeto, e con todo o cariño e a finura e a atención máis humilde. Vanse derreter con tanto melindre. Pois ben, señor, nós vimos improbar o estilo de vostede para unha cousa moi importante. Se de min depende, déano por feito. Favor que nos fai. E non se extrañe que viñamos á súa busca. Todos os homens distinguidos son solicitados e buscados. E nós sabemos do seu enorme talento. Certo, son home que máis leña parte en toda a redonda. Non se burle de nós, Bartolo. Suplícolle que fale de outro xeito. Non sei falar de outra maneira. Ben claro me explico. Un home tan sabio, tan insigne compoñedor de osos, non ha de comunicar ao mundo inteiro os seus talentos.
Quen, eu? Si, vostede, non hai que negalo. Esta xente ben borracha. Este sí que beberon viño. Pero pa que excusarse? Non sabémolo e acabouse. Pero quen din que son eu? Un gran compoñedor. Que borrada. Estes sí que beberon. Non o negue que nós non vimos de chanza. Veñan como veñan, eu non son compoñedor de osos nin de nada. Evaristo, me parece que vai ser necesario. Eu creo que sí. Confese que vostede que é compañedor de osos e acabemos dunha vez. Que borrada. Non digo que son eu. En fin, amigo Bartolo, déixese de simular. Decímoslle polo seu ben. Pois eu digolles que non son compoñedor nin nada. Con que non? Con que non é compoñedor. O remedio. Démoslle unhas variadas. Ai, basta. Si son compoñedor, si señor. Ainda non o confesa vostede. Non señor, e dito está. Pois se non é compoñedor, vámoslle dar outras variadas. Ai de min, paren, si son compoñedor. Agora sí que me parece vostede un home de respeto. Si señor, e son médico, e curandeiro, e enterrador, e albeite, e todo canto hai que ser. Alegro-me moito, de velo tan razonable. Non se arrepinta, que nós pagaremos moi ben os seus servizos. Maldita sexa a vosa alma, pero serei eu enterrador. Eu non reparara niso. Compoñedor, non enterrador. É certo que son compoñedor. Moi certo. Seguro. Segurísimo. Pois veña, vamos, que está o rapaz de Xeromo esperando co pé revirado.